Taume levará o folclore ao Auditorio de Ribeira o 16 de maio. Sobre as tabuas unirase a tradición musical galega e a murciana. O Mallo Cultural continúa a desenvolverse en Ribeira e esta fin de semana tomará o protagonismo a música, máis concretamente o folclore, que regresa un ano máis da Mate Taume e o seu Festival Nacional entre Folclores, que se vivirá o 16 de maio a partir das 7 da tarde no Auditorio Ribeirense. Que xa vai pola súa 9ª edición para celebrar o Día das Letras Gallegas. Non só vai actuar el, sino que tamén vai a traer grupos de fora. Traería, en este caso, a Peña Huerta del Cuartillo de Sagonera La Verde, de Murcia, e a Asociación Cultural Traspés de Vigo. Van a vir aquí o venres, farán a súa chega, e, bueno, vamos a recibilos cas mans abertas e incluso tamén vamos a facer como vos anfitrións que conozcan o noso concello e que conozcan tamén o patrimonio natural que temos ao redor. E fixo fincapé no traballo impulsado polo tecido asociativo do concello. Taume unirá o folclore galego con outro a nivel nacional grazas ao seu intercambio anual. Este ano o intercambio que temos sempre é cun grupo de fora de Galicia e este ano pertence a Murcia e o grupo chamase Grupo Coros e Danzas da Ermita Nueva. E bueno, eles chegan o viernes, o que contaba a conselleira, vamos a intentar enseñarlle un poquinho e eles van a traer, que a igual que nós, tamén teñen unha escola con grupos infantís e adolescentes e maiores. E bueno, eles van a traer tamén unha pequena visión do que eles fan alá tamén. E a Asociación Traspés dará outra visión do folclore galego. E o que sí, moi importante, que este ano dedicamos o Entre Folclores ás pandereteiras de Anxeriz, que estas señoras pois é a base de todo o noso, porque son as que gardan e as que nos ensenan a todo e a conservar, que serían, veñen dúas das representantes, o grupo era con máis señoras, pero a elas serían a señora Julia e a señora Luz Divina, que elas virán o sábado e tamén nos farán unha pequena mostra no festival do seu bo facer. O acceso ao festival é gratuito e libre ata completar o aforo do Auditorio Municipal.